partidos políticos, vamos a dar de baixa de Movistar as líneas do Concello da Baña. Iso primeiro que tiñan que facer é facer unha defensa pública do público, do que de todos, pero non é verdad, non se fai, non? Entonces, bueno, si sistemáticamente estamos clamando no deserto e cousas que son obvias non se fan, como o tema da televisión digital, como o tema da Eurocopa ou do Mundial de Fútbol, que é absurdo, non? Decir que, bueno, que somos o único concello da provincia de Galicia e posiblemente de España que non teñamos televisión, que non podamos ver a Eurocopa, e non pasa absolutamente nada, como outros veciños a poden ver en outras parroquias, e o alcalde vive en Santiago, pois non pasa absolutamente nada. Ao final non se pode ver, pois non se pode ver. Que toda San Vicente, que máis dá? É igual, como di o concellal de Lañas, ou como di o concellal de Cabanas, San Vicente é o mesmo que calquera outra parroquia, non? E iso non é verdad. San Vicente non é unha parroquia calquera. Todas as parroquias teñen que ter os mesmos dereitos, da primeira á última. Pero San Vicente é a capital do concello. É onde está o concello, onde está o centro de saúde, onde está o colexio público, e por lo tanto ten que ter un mínimo. Eu non estou dicindo máis, sino un mínimo igual que os demais servicios, non? Que os demais veciños. E, bueno, non se preocupan por nada, non hai con quen falar, vas ao concello que o alcalde non está, si está te di que sí, pero non fai nada. Entón, bueno, pasa con todo, non? Pasa ca televisión, pasa co teléfono, pasa con cas instalacións de telefonía sin licencia, pasa absolutamente con todos os temas. E, bueno, outro día tivemos un debate no pleno falando da limpeza das malezas, non? Das parroquias. O alcalde decía que eu vivía noutro mundo, que eu non veía as carreteras, que a maleza estaba absolutamente limpa, que as conetas estaban limpas, que non había maleza por ningún sitio e que non había ningún problema. Bueno, eu falo con todos os veciños, visito todas as aldeas, todas as parroquias continuamente, eu o que vexo, o que me di todo o mundo é que aquilo está deteriorado, que non se limpia, que non se fai nada, que como moito se limpia cando son as festas, unhos días antes, en cada parroquia, e que estamos abandonados. Bueno, pois o alcalde di que non, que estamos maravillosamente servidos. Bueno, pois se a xente considera que isto é coherente e normal, pois que apoia a xestión do alcalde. O único que digo é que isto é mentira. E o único que digo é que hai que facer as cousas de verdade, non se pode engañar a xente sistemáticamente e decir agora, aparecer na presa despois de 10 días, dicindo que están fartos. Non, mira, perdona, isto empezou o día 24, o día 24. O 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 e 3 sigue exactamente igual. Entonces, por favor, estamos a día 5 de xaneiro, levamos 15 días así. Entonces, non pode ser que ahora digan que vamos a mandar, que hai que protestar, que hai que mandar. Non, señor, mire, fagan ustedes que son os que teñen que facer. Exixan a Movistar que actúe como ten que actuar, e den un ultimátum. E se isto non se cumple, automáticamente demos de baixa as nosas liñas telefónicas de Movistar. E segundo, o Partido Popular e o Grupo Popular ten que presentar unha moción no pleno que apoiará o Grupo Socialista, donde se exija no Parlamento e na Xunta de Galicia que se tomen medidas contra esta actuación, porque isto non se pode consentir, porque é un atropello absoluto, é unha falta de educación, que os veciños estén chamando por teléfono e que se lles diga, ai, non, aquí non hai ninguna queixa, non, mire, non sabemos nada, e que chamemos ese outro teléfono diferente aos poucos minutos e que nos digan a mesma cousa, ai, pois aquí non sabemos nada, isto é unha tomadura de pelo. É unha burla, é unha falta de respeto ás persoas, non? É o de sempre, cando pase algo, cando suceda algo, pois entonces dirán, ai, mira, pasou isto, que pena, tal. Pero non, hai que poner os medios, hai que traballar. Igual que un gandeiro está todo o día levantándose a hora que ten que levantarse para muxir, recollendo a erva e dando de comer aos animales, pois ou un empleado dun medio de comunicación, dunha radio, ten que facer entrevistas, ten que planificar as seus entrevistas, ten que facer, non sei, guións ou preparar o traballo, pois un alcalde ten que facer o mesmo. E como no último pleno pasou co tema dos rapaces que se estaban mollando en estes meses que chove moito, porque non hai suficientes marquesinas, non? Sí. En moitas parroquias están deterioradas ou rotas, non? E decía o alcalde que xa dera orden de arreglalas. Eu lle preguntei, alcalde, pero cando diches orden de arreglalas? Hai 15 días cando empezou a chuvia. Pero alcalde, que non se pode dar orden de arreglar as marquesinas no mes de Nadal. É que hai que dar orden de arreglar as marquesinas cando remata o curso, en junio. Hai que facer un estudio de todas as parroquias, todas as aldeas, onde hai marquesinas, onde están rotas, onde non están, e facer un estudio e ver o que se pode ir facendo. Se non se poden arreglar 10, pois 5, 3, 4, as que se poidan, o resto ano seguinte. Pero facelo en xullo, e agosto, e setembro, cando están de vacacións os rapaces, e cando hai bo tempo, para que en outubro, cando empece o curso, os rapaces teñan a marquesina posta. O que non se pode esperar a Nadal, cando empeza a chover, para mandar poñer as marquesinas, porque a empresa te vai dicir que non dá abasto, que ten traballo, e que a poñerá cando poida. É que así se fai con todo. É unha absoluta displicencia, unha absoluta falta de educación, de respeto, e bueno, eu
de verdade non sei que decir porque con todos os temas non ves que se avance en absolutamente nada. Todo é decir que sí, pero logo non se fai nada. Bueno, a Estrada están traballando. Bueno, menos mal, despois de tela parada 6 meses, xa era hora, ¿no? O que é lamentable que estivera parada en verano, cando se podía avanzar a toda pastilla, como se di así en confianza, é que agora que está chovendo, que está todo destrozado, e que están as carreteras como están, agora estén traballando. Hombre, eu prefiro que estén traballando que siga parada, non? Nos estamos deseando de que unha vez acabe a obra, pero bueno, aquí hai que recordar que hai personas... O que é certo tamén é que avanza, pero lentamente. Máis lento, eu creo que máis lento non pode ir, así de claro, digo, máis lento non pode ir, isto é un paripé. Entonces, bueno, hai que preguntarse por que vai lento, hai que preguntarse por que non está traballando a máxima potencia, hai que preguntarse por que estivo tantos meses paradas, hai que preguntarse por que os que decían que querían un túnel en Nantón ahora están calados cando non hai túnel en Nantón, pero ninguén di nada. Hai que preocuparse porque o conselleiro di que non sabía nada do túnel famoso, que non se pode facer túnel ningún, que como moito se pode facer o paso, que é a proposta que nos fixemos desde o primeiro día, facer un paso debaixo da ponte. É dicir, que bueno, isto é unha tomadura de pelo. Todos os temas son así. Non hai un tema donde se diga a verdad. Entonces, bueno, isto é indignante, porque o Concello sigue incomunicado, todos os veciños de San Vicente todos os días teñen que pasar por unha corredoira, estropeando os coches, gastando as llantas, estropeando os neumáticos. Por qué? Porque simplemente por un capricho de unhas personas, ¿no? E iso non pode ser, non se pode gobernar así. Isto é unha falta de respeto a todos os veciños, ¿no? Pero bueno, pois nada, en unha obra que iba a durar 6 meses, ao final dura un ano. Bueno, pois todos contentos, non pasa absolutamente nada. Sigamos así. No, isto non é forma de xestionar, ni de funcionar, ni de traballar. Somos o último concello da provincia, o concello máis pobre. Estes días hai outro medio de comunicación que saca un informe das comarcas galegas e a Baña figura no último lugar en renta per cápita, no último lugar en PIB, no último lugar en desenvolvemento e en servicios. E non pasa nada. Outro ano máis, seguimos así. O alcalde cada 2x3 fala de que está movendo o tema do polígono. Bueno, pois encantados todos e felices o día que se inaugure o polígono. Pero non sabemos que é mentira, que non se fai nada, que o expediente está paralizado, que non hai ningún tipo de avance. Entonces, bueno, si se pretende engañar a opinión pública, moi ben, vale, pois para eso lle sirve. Pero é que non pode ser. Levamos 3 anos de legislatura prácticamente. En maio do 2011 son as eleccións. Falta un ano e 4 meses. Estamos exactamente igual que estábamos hai 2 anos e medio. Si collemos o programa electoral que se presentou ás eleccións municipais, non se fixo nada. E cando digo nada é nada. Falaban de que iban a facer unha guardería, que como non se podía facer guardería, que facían, bueno, chamabanlle punto de atención. Sí, unha atención para os rapaces, unha guardería para os máis cativos, ¿no? Bueno, estamos esperando pola guardería. Nin guardería, nin lugar onde tender os cativos, nin nada, de nada, de nada. As únicas inversións públicas que se fan no Concello da Baña as fai a Diputación, as fai o Goberno Central e as fixo a Xunta anterior. A Xunta actual non invertiu un peso no noso Concello. Se desmantela o plan sociocomunitario... Habrá que darlle algún tempo. No, por suposto que sí. Todo do mundo. Eu son partidario de darlle todo o tempo do mundo, pero o Concello, o alcalde ten a obligación de presentar proxectos na Xunta, de presentar proxectos para o Concello e de exigir na Xunta que se invirta. A Xunta non pode invertir se ninguén pide nada para aquí. E o alcalde non pide nada. Nós non coñecemos unha sola proposta do alcalde, pública polo menos, ao mellor o fai por detrás, sin informar ao pleno, cousa que tamén é habitual no alcalde, pero é outro tema, non? Pero públicamente o alcalde non ten presentado ningunha sola proposta, non? E iso é o que non pode ser. É dicir, as traídas de aguas sin facerse, os alcantarillados sin facerse, os servicios sociais a menos se machaca o plan sociocomunitario porque non era do Partido Popular, pero non se fai ningunha alternativa. Se contrata unha serie de personas para traballar no medio rural que nos parece fenomenal, xa valoraremos como están traballando e o que se está facendo, porque a información que temos por parte dos veciños é que as actividades son un desastre e participa moi pouca xente, non? A nós encantaríamos que as actividades foran boas e que participe canta máis xente mellor, porque a non nos importa que as actividades se organice o plan sociocomunitario ou o PSOE, como decía o alcalde, ou o Concello ou a calquera entidade. O que nos interesa é que se fagan as actividades, que se fagan cousas.